Perdón. Cambia de sitio. Óscar Joa. Pois contanos primeiro. Noites, botaremos as noites que fagan falta hasta que nos queiran atender, porque estamos un pouco cansos de que as administracións se pasen a pelota dun tellado a outro. É dicir, isto non é competencia miña, que non é competencia de aquel, ao final nada é competencia de naide, entón estamos xa un pouquinho cansos, e aquí estivemos toda a noite, e seguiremos todas as que nos fagan falta. Pedindo que se nos escoite, é dicir, que sepan que existimos, que estamos aquí, que non que se nos siga ignorando, que estamos fartos de que se nos ignore, pero moi cansados xa de que se nos ignore. Entonces, pois eso, que non damos máis, é dicir, a situación é a que é, e a ver se teñen polo menos, xa digamos, as agallas que teñen que ter para podernos escoitar, que non comemos a naide. Pola nosa parte, sí que cumplimos a todo o que dicimos, si quedamos en desaloxar a autovía, desaloxamos a autovía, quedamos bueno, todas as negociacións que tivemos pola nosa parte cumplimos, pero eles non o están cumplindo. Para ter unhas reunións con su delegación, para ter reunións con certas administracións que se nos están dando largas, que si desaloxades a autovía podedes ter cortes autorizados os que queirades. Ahora mismo non se está cumplindo esa parte tampouco. É dicir, solicitamos un corte autorizado, pero non se nos deixa. Porque, a ver, se nos cedemos e nos accedemos a falar con eles e ao que nos piden, creo que ten que ser correspondido. Co libre comercio da forma que teñen eles de producir. É dicir, eles están producindo con unhas normas sanitarias, con unhas normas de bienestar animal, con unhas normas de antibióticos, con unhas normas de fitosanitarios, que aquí levan prohibidas incluso décadas. Así non se pode competir. A ver, entendemos que é un libre comercio, que sí estamos de acordo con o libre comercio, pero, home, tenemos que competir todos con igualdade de condicións.